Silleda ten dende este xoves aprobados os seus novos orzamentos, despois de 3 anos con eles prorrogados. A contía total, 4,6 millóns de euros, que o PSOE non acepta porque os considera ilegais e irreais. Creen que o capítulo de gastos é insuficiente e lamentan recortes en partidas como a cultura, a educación ou os servicios sociais. Advirten que non van quedar cartos para pagar a calefacción dos centros médicos. Que me explicara como está o proceso de cesión dos centros de saúde de Silleda máis da Bandeira. Por qué? Porque vostedes baixan peligrosamente a cantidad de combustible e carburantes en 14.000 euros, 14.500 euros. Se vostedes non son capaces este ano de entregarlle o centro de saúde de Silleda da Bandeira á Xunta de Galicia, dentro de un par de meses, ustedes non teñen cartos para pagar a calefacción dos centros sociais, dos centros de saúde. Din que tamén quedan poucos fondos para o mantemento eléctrico. Vostede neste momento, no terceiro mes do ano, ten xa adoptado máis da mitade da partida que ten disponible para facer mantementos eléctricos. Por lo tanto, non sei como lle vai a pagar as farolas, como vai a estruturar a bombilla, que é o que vai a facer no resto do ano. Creo, e me consta, que xa teñen problemas de pagamento con alguma empresa eléctrica. Van ter máis, porque non van ter cartos para pagarlos. Auguran tamén que a débeda vai se incrementar. E se non cumplen os convenios que vostedes firmaron, en julio, se les acaba el dinero para pagar o lixo. E se cumplen os convenios, en maio, se les acaba os cartos. Se facemos o mesmo co capítulo da hidroeléctrica, vale? Calculamos, aí tamén existe un convenio que hai que pagar. Se vostedes non pagan o convenio, mire ben o que lle digo, os cartos da corrente eléctrica chegan hasta maio. E se pagan os convenios, o mes que ven, xa non temos cartos para pagar a luz. Vai ser o último mes que paguemos.